Tampouco haberá festas do Carme dos Pincheiros este ano. Con gran tristura, a comisión organizadora anunciaba esta mañá a súa cancelación. Despois de analizar a actual situación xerada polo COVID-19, decidiron suspendela. Segundo eles, é a mellor opción, ao non poder garantir as medidas de seguridade e hixiene derivadas da pandemia, que poden provocar un risco de contagio. Pero en vista de que isto un día vai para adiante e pola tarde xa vai para atrás, pois optamos por tomar a decisión de anular todo o que son as festas do Carme. E máis aínda, pois sabendo que unha das insignias da Comisión de Festas do Carme dos Pincheiros son precisamente os gigantes amalos cabezudos, entre outras actividades tamén o dos Sans Orguins. Non é o momento de que todos estes nenos, cas mismas roupas e as mismas máscaras para facer os relevos, non tiñamos capacidade para andar desinfectando todos estes elementos. Con máis de 200 anos de historia no seu haber, esta será a primeira vez que deixe de celebrarse, ou iso é o que pensan dende a comisión organizadora. Más de 200 anos que se ven celebrando o Carme dos Pincheiros. Como sabedes, o Carme dos Pincheiros celebrase sempre no mes de agosto, precisamente por eso, porque era cando os barcos do Pincho regresaban das mareas ao Concello, entón era cando estaban todos os homes na casa e se facía a festa en este mes, non? Senón, o normal é que fora no mes de xulio, que é cando é a festa do Carme. Pero, bueno, aquí, desde sempre, fixos en agosto por eso. A comisión tampouco lle parece o mellor momento para andar a recadar fondos para a festa, vendo a situación na que se atopan a maioría dos negocios da vila, que xunto cos donativos dos propios veciños son os principais contribuíntes ao financiamento destes festexos.